Imos volver a entrar na fraga do meu avó. Xa deixei a cámara de fototrampeo a ver que vexo esta vez. A pega Marta avisando da miña presenza. Descubrín un corvo pequeno, unha choia. E o peto real alimentando o seu poliño. A xeneta pola noite saiu de paseo na procura de alimento. Busca ratiños, serpes, lagartos, paxariños despistados, caracois, lesmas. Este é o raposo. Bueno, debe ser unha raposa. Na fraga establecense relacións entre seres da mesma especie, son relacións de reproducción. Eu creo que a están a convencer para ser mamá. Este é a Marta, moi difícil de ver. Este foi a única vez que a gravei ca cámara de fototrampeo. A ver si teño máis sorte. Este é o teixugo, un omnívoro que tamén pasea polas noites pola fraga. Vive en tobos, vive dentro da terra. Este é o xabaril. Aliméntase de froitos, raíces. Este descubriu a miña cámara e pensa que será toda esa luz que me ilumina. As cámaras de fototrampeo detectan o movimento e nese momento empezan a gravar. Este é un miñato, un ave de rapina, carnívora. Ave desvoando polo ceo moi alto. E este é un raposiño pequerrecho que tuven a sorte de gravar xunto cos seus 3 irmáns. Eran 4. Vos sorprendería saber o cerquiña que viven das casas. Este foi moi valente. Necesitaba comer, así que saiu de paseo a ver que atopaba. Unha noite de inverno, máis ou menos por xaneiro, apareceu o lobo nas miñas cámaras. Eran 2 lobeznos e 2 adultos, a mamá e o papá. A partires de aí, empecé a gravar outros individuos lobos. A fraga é un espazo cheo de tesouros.